Ola, que tal a todos e a todas? Un saúdo dende aquí, dende Radio Oleiros. Como sempre, damoslle a benvida a este Todo está nos libros, a este tempo de radio que cada venres compartimos con vostedes dende as bibliotecas de Oleiros con boas recomendacións literarias. Hoxe acompáñanos Mariluz Corral, que é a bibliotecaria municipal de Oleiros. Que tal, Mariluz? Benvida. Hola. Imos a, como cada semana, primeiro, pois, recomendando libros, non? Recomendando lecturas, empezando pola xente máis cativa, polos pequenos e pequenas. Pois sí, hoxe vou a recomendar un libro que é o libro máis CD, que se titula No País do Vento, que está escrito por Charo Pita, é a autora dos contos, dos textos das cancións e da música. As ilustracións son de Óscar Villán, os arranxos e a dirección musical son de Jorge Juncal e as voces e coros son de Charo Pita e de María Faltri, e que está publicado na editorial Galaxia. Charo Pita é escritora, é actriz, é contadora de contos, leva máis de 20 anos narrando historias e impartindo talleres de narración, e ven moitas veces ás bibliotecas de Oleiros a realizar contacontos para os nenos e as nenas. E Óscar Villán é un ilustrador que, aínda que non naceu en Galicia, leva moitos anos vivindo aquí, polo que para todos nós é un ilustrador galego. Foi premio nacional pola súa obra O Coelliño Branco, e está moi vinculado coa editorial Calandraca, e ten obras ilustradas como A Cebra Camila, Fantasmas no Corredor, Paxariña de Papel, etc. Pois este libro CD que recomendamos hoxe inclúe contos, textos de cancións e música, e é unha deliciosa obra dirixida a nenas e a nenos para que bailen, canten e se divirtan ao son da música, pero tamén gozando coas preciosas e imaginativas ilustracións de Óscar Villán. Preséntanos 13 cancións, como por exemplo Todos queren ser, que nos fala de diferentes anis que queren ser ou que non son, ou da familia Papaventos, que vivía voando polo ceo, ou Soños de Sol, que nos presenta un ceo de mar de estrelas e un mar cun ceo estrelado de areas, con ondas de nube e escuma que danzan ao sol da marea, ou a científica incorrexible, que é detective e algo poeta, ou No País do Vento, no que nada queda quieto, e que tamén dá título á obra. Finaliza con dous textos, un titulado No País do Vento e outro Refuxiadas. É unha obra moi axeitada para nenas e nenos a partir de 2 ou 3 anos, que temos na Biblioteca Rialeda, na de Santa Cruz, na de Dorneda e na de Nós, e que poden levar en préstamo para as súas casas. É un libro CD titulado No País do Vento, de Charo Pita. Moi ben, No País do Vento. Esa sería a recomendación para a xente cativa, para os máis pequechos e pequechas da casa. Un libro, como decías, libro CD, onde, pois, bueno, ademais de ler, poden escoitar, bailar, en fin. Unha obra moi axeitada, non? Para os pequeniños. Sí, e para mozos e mozas, adultos e adultas, pois como estamos no mes de maio, cerca do día 17, pois vou recomendar un libro que nos presenta o escritor homenaxeado este ano polo Día das Letras Galegas. Este libro titúlase Antonio Fraguas, Mestre da Memoria, está escrito por Malores Villanueva e publicado na editorial Galaxia. Malores Villanueva é doutora en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago, e como investigadora está especializada en sociolingüística e en historia da lingua, fundamentalmente no período da ditadura franquista, e ela exerce de profesora de instituto en Vigo. Gañou o Premio Antón Fraguas de Investigación e o Premio Novos Investigadores Humanidades e Ciencias Sociais por 2 obras dela. E o libro que recomendo hoxe, Antonio Fraguas, Mestre da Memoria, é a biografía sobre o profesor, etnógrafo, xeógrafo, historiador e galeguista Antonio Fraguas, e nela a autora reflexa e danos a coñecer unha vida que atravesa todo o século XX, porque Fraguas naceu no ano 1905 e faleceu en 1999. Naceu en Cotobade, estudou o bacharelato en Pontevedra, onde foi alumno de Castelao e de Losada Dieguez, e licenciouse en Filosofía e Letras en Santiago. Foi membro das Irmandades da Fala,
colaborou co Seminario de Estudos Galegos e en 1933 aproba as oposicións para profesor. O seu primeiro destino como catedrático de Xeografía e Historia foi no Instituto da Estrada, onde impartiu aulas desde ese ano, desde 1933, ata o comenzo da Guerra Civil, en que sufriu represión polas súas ideas galeguistas. Ele era o secretario da Estrada do Partido Galeguista e prohibiuselle exercer de profesor. En 1950 volve a presentarse ás oposicións, aproba e recupera a súa praza de catedrático de instituto, tendo destino en Lugo e en Santiago. Ata ese momento pasou uns anos difíciles, anos de humillacións, de persecucións, pero el cría na educación e centrou nela os seus esforzos. Foi un profesor ao que lle gustaba ensinar, pero sobre todo explicarlle ao alumnado fora das aulas. Por exemplo, se se trataba de explicar o Pórtico da Gloria, levaba o alumnado á Catedral de Santiago e ali lle lo explicaba directamente. Ou ían a un castro, ou ían a un dolmen, para que eles viran directamente. E as clases de xeografía dabas ao aire libre, aplicando as teorías da institución libre de enseñanza. Como estamos nun programa de radio, tamén debo decir que o 15 de xaneiro de 1933 emitía a primeira radio galega e facía en Compostela, sendo Fraguas o locutor, un dos primeiros locutores de Galicia. Radio, na que informaban, pero tamén facían teatro, recitado de poesía, etc. En 1951 foi nomeado membro numerario da Real Academia Galega, ocupando a cadeira que quedara baleira polo falecemento de Castelao, inda que el decía que esa cadeira de Castelao non a debería ocupar ninguén, porque era alguén insuperable, non? Desde 1989 foi o director e presidente do Museo do Pobo Galego, ao que doaría a súa biblioteca particular, formada por 20.000 volumes. Fraguas foi un estudoso que coñecía moi ben Galicia, un investigador incansable da cultura galega, e algunhas das súas obras, por citar algunhas, foron Geografía de Galicia, Galicia Insólita, Lugo, Murguía o Patriarca, Literatura Oral en Galicia, El Traje Gallego, aportacións ao Cancioneiro de Cotobade, Aquilino Iglesias Alvariño, Vida e Obra, Romarías e Santuarios, Celso Emilio Ferreiro, do Entroido, La Puerta Santa, a Festa Popular en Galicia, etc., por citar así algunhas. Antonio Fraguas, Mestre da Memoria, que é o libro que recomendamos hoxe, é unha obra de carácter divulgativo moi fácil de ler, moi interesante, cun estilo áxil, e que pretende dar a coñecer quen foi este egrexio personaxe homenaxeado este ano polas Letras Galegas, e as persoas que se decidan a lelo, pois podemos decir que a súa lectura vai ser unha viaxe pola historia do século XX en Galicia. Témolo en todas as bibliotecas de Oleiros e pódeno levar en préstamo para as súas casas. Eu creo que é unha obra moi interesante para todas aquelas persoas que queiran saber quen foi o personaxe ao que se lle dedica este ano o Día das Letras Galegas. Moi ben, o sea que unha biografía en este caso de Antonio Fraguas, non? Sí, sí, sí. Moi ben, Mariluz, temos ademais moito que falar das bibliotecas, temos moitas actividades. Hoxe mesmo, esta tarde, hai unha charla do ciclo Ler para Saber, non? O sea, falaremos de aves, non? De aves da Ría do Burgo. Pois sí, hoxe, ás 6:30 da tarde, aquí na Biblioteca Rialeda, haberá unha charla, como ti ben dixeches, que se titula Aves da Ría do Burgo, a cargo do fotógrafo Antonio Patiño, co obxectivo de achegar pois, os conhecimentos tanto sobre aves como fotografialas pois a todas as persoas que se acerquen hasta aquí, hasta Rialeda, pero sobre todo aos nenos, nenas e adolescentes, porque é a quen máis vai dirixidas estas charlas. Antonio Patiño é un fotógrafo especializado en fotos da natureza, pero sobre todo é un experto en fotografías de aves da Ría do Burgo, e nesta charla mostrará diversas fotografías de aves e explicará dunha forma sinxela como se tomaron esas distintas fotografías e a técnica para realizalas. Ademais deso, tamén dúas alumnas de sexto curso do Colexio Valle Inclán de Perillo, Irene Mata e María Varela, falarán sobre as fragas do Eume. A parte desta charla, que xa dixen é a 6:30 aquí en Rialeda,
Pois hoxe tamén temos unha reunión do Club de Literatura Fantástica, no que se comentará a obra Kentuckys, de Samantha Schweblin, e entregarase a seguinte, que é La sangre de los elfos, de Andrei Sapkowski. E nos clubs de lectura, no grupo A esta semana comentouse Liquidación de existencias, de Ramón Caride Ogando. No grupo B están lendo La vida negociable, de Luis Landero, e entregaráselle As voces baixas, de Manuel Rivas. E no club de lectura de Santa Cruz están lendo El legado de la pérdida, de Kiran Desai, e entregaráselle A esmorga, de Eduardo Blanco Amor. Pero ademais, aparte de eso, decir que, claro, que como estamos no mes das letras galegas, pois temos un montón de actividades relacionadas con elas. Por exemplo, en todas as bibliotecas temos exposicións sobre libros de Antonio Fraguas e libros de costumes, festas, antropoloxía e etnoloxía de Galicia, porque é o que el principalmente estudiaba. E ademais, pois temos unha serie de actos, como por exemplo, hoxe en Santa Cruz, pois hai o carteiro en bicicleta a cargo de Caxoto, que acerca ao alumnado algunhas das personalidades aos que se lles dedicou o Día das Letras Galegas, como por exemplo Rosalía de Castro, Castelao, Celso Emilio Ferreiro, etc. Participan nesta actividade alumnado do Colexio de Santa Cruz, quinto e sexto de primaria e de primeiro de ESO, de institutos de primeiro de ESO. Despois, o día 14 de maio, hai Antón Fraguas, a memoria dun pobo, a cargo do contador Ramiro Neira, e será dirixida ao alumnado de ESO e de bacharelato do Instituto Miraflores. Eso tamén será nas Torres de Santa Cruz. O 15 de maio, para alumnado de quinto e sexto de primaria, do Colexio Juana de Vega de Nos, Biblioteca Rialeda, pois haberá As letras das letras, a cargo de Soledad Felloza. E fora de horario escolar, por exemplo, hoxe hai en Mera o contacontos no medio da Lagoa. Os contacontos son todos ás 6:30 da tarde, e hoxe en Mera titúlase No medio da Lagoa. Pero vai ser na biblioteca, non? Sí, o contacontos vai ser na biblioteca, ainda que se titule No medio da Lagoa. Sí, ainda que se titule No medio da Lagoa, non vai ser na Lagoa, claro. Vai ser na biblioteca. E en Nos vai ser Estamos de festa, a cargo de Ramiro Neira. Na de Mera ainda hai plazas, na de Nos quedaba unha sola, entonces se alguén quere ir, debe chamar, que se apure, xusto. Despois, o día 13, en Dorneda, habrá unha noite no Muiño, lembrando a Antonio Fraguas, a cargo de Caxoto. O día 14, en Oleiros, haberá na Biblioteca de Oleiros o Cataventos e outras historias de Vilaxeada, a cargo de Charo Pita. O día 15, en Santa Cruz, haberá unha actividade que se titula De Agustín a Fina pasando por Xavier, a cargo de Ramiro Neira, pero nesta sentindo xa non quedan plazas, está o aforo completo. En Rialeda, o xoves 16, haberá A Pereira de Ouro e outras historias, a cargo de Soledad Felloza, que está basada en historias recopiladas por Antonio Fraguas. E tamén o día 16, en Lorbé, haberá Letras no aire para Contos na terra, a cargo de Paula Carballeira. E xa digo, todas estas actividades son ás 6:30 nas distintas bibliotecas, teñen que chamar para reservar plaza e son para nenos e nenas a partir de 4 anos. E en todas as bibliotecas tamén, se van por elas, os nenos e as nenas poden facer encrucillados sobre fraguas, ou poden facer marcapáxinas, ou colorear ilustracións, etc. Todo para conmemorar as letras galegas. As letras galegas, ademais desa exposición de libros de fraguas e de etnografía, antropoloxía, etcétera, de Galicia. E son así algunhas das actividades que vamos a ter, entre hoxe e a semana que ven toda. Son sobre todo para conmemorar o Día das Letras. O Día das Letras.
Moi ben, Mariluz, pois moitas actividades as que temos nas nosas bibliotecas, e ademais, bueno, pois desas recomendacións literarias que nos fixo Mariluz Corral, que é a Bibliotecaria Municipal de Oleiros. Mariluz, seguimos en próximas semanas. Vale, de acordo. Hasta a próxima. Hasta a próxima, hasta logo.